Os números nun minuto. 3, 2, 1, 0. 1 ou 1, 2 ou 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e non 16, 17, 18, 19, 20. 21 ou 21. Ollo, separado na escrita, e non 21 nin 21. 37, 40, 50 e non 50, 60, 70, 80, 90, 100. 200 ou 200, 300 ou 300, 400, 500, 500 tamén pode valer. 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 euros. 1342 ou 1342, concorda. 5000, 10.000, 100.000 ou 1 millón. 1.321.602 ou 1.321.602, tamén concorda. 2 millóns, 10 millóns, 100 millóns, 1000 millóns, 10.000 millóns, 100.000 millóns, 1 billón con B, 1 trillón, 1 cuadrillón... E non sigo, que afogo, digo cho eu.